Bueno, bons días, perdón por este pequeno retraso. Comenzar dicindo que esta Forfallo ofrece unha... O orde destas becas sería semellante aos que fai o Ministerio? Evidentemente a Administración, neste caso a Consellería de Educación. O sea, que sería añadir bolsas que... O que pretendemos é que a Universidade Galega sexa a máis accesible económicamente de España, que as barreiras de entrada de carácter económico sexan mínimas, e para iso, como xa fixen un relatorio, Galicia conta coas tasas, cos precios públicos máis baixos do conxunto do Estado, e pretendemos ahora, con esta iniciativa, que se reforcen e se complementen con recursos propios as bolsas do Ministerio que favorecen o acceso e o mantemento do estudiantado no ensino universitario. Isto é posible en base á solvencia económica que comparativamente presenta Galicia con outras comunidades autónomas e, en resumen, o que pretendemos é que ningún estudiante, por razóns económicas, se quede fora do sistema universitario galego, se quede fora do ensino universitario.